Βέβαια, ήμως εμπεθαρό πλένο... Σιλ, παρόν. Μπορούμε να ακούσετε un para que salgamos como somos cambios técnicos del tema del estreno eso, si os parece bien, doy la palabra o conceder nuevas tecnologías para que os explique un minuto. Supongo que no hay ningún problema con esto, para que salgamos como vaya a ir. Tomás. Hola, buen día. Para hacer uso do sistema de streaming, grabase o son a través dos micros. Entón, para falar, entrega dos micros e pechadeos cando rematedes de falar para que non colla outro son por detrás. Despois, por o tema da Lei de Protección de Datos, tentade non facer referencias a datos de carácter persoal, sei DNIs ou persoas que non teña que facerse referencia. Nada, pero cando nos damos caño no personal tamén, ou... Bueno, eso xa é unha cuestión de formas. Moi ben, pois, señor secretario, tengo usted a palabra. Bon día a todos. Vamos a comenzar a sesión extraordinaria convocada para este día e hora do Pleno do Concello. A orden do día ten un punto único que é a resolución da reclamación presentada polo Grupo Municipal Popular ao expediente das ordenanzas fiscais do ano 2016 e, consecuentemente, a aprobación definitiva do outro expediente. Muy ben, non sei se... Toda esa palabra. Bons días a todos e unha cuestión de orden antes de intervir. O pleno este, nosa verdade é que saben vostedes, pensamos que estoy dando un paquete cando cambiamos o pleno ordinario, pero cambiamos a data do pleno ordinario tres veces, por lo tanto pensamos que estoy dando un pleno ordinario, ao final hubo convocado un pleno extraordinario por motivo de que intervención dicía que xa era o último día para poder ter a ordenanza aprobada en vigor antes do día 1 de xaneiro, por lo tanto, realmente este pleno producese por esa alegación. Entón, nos falamos no Grupo Popular de tendo en conta que, según intervención, as dietas por asistencia aos plenos non as podemos donar directamente, nos vamos a ver, sin hai outro sistema, cobrarlas nos e donarlas a colectivos sociales, a dieta de hoxe me refiro, non? Entón, nos, pues, como as que máis funcionan aquí, que conozcamos a envencer e máis as padezas, se vos parece, ou se queres meter alguna outra máis, o que pasa é que non sei se se pode referir directamente, pero polo que dixo a interventor outro día, a Nico e a min, parece ser que temos que ser nós que nos cobremos, entón, pues, nós o que faremos é este donativo, aproveitamos como un donativo de nada. Se os guarde de suxerencia, convencer dentro da... Sí, bueno, de... No, digo, dentro da labor que fai, que, como sabes, estamos todos apoiando, en este momento está un momento de bastante solvencia, por así decirlo. Por exemplo, a asociación esta nova de rapaces con enfermedades raras, creo que se chama así, Aranes, concretamente, pode ser unha opción, pero digo, deixo caer así, como vos deixades, que dentro xa non teño que decir, por suposto. ¿No? Pero podemos donarlo todo o pleno, xa non pese. Todo está no lugar de Deus, incluído a miña parte proporcional a licuta, non hai ningún tipo de problema. Vale. Digo falo por mí, o resto... Entón, se vos parece, o que podemos fazer, se estamos de acordo, pois buscar os colectivos que se lle teña que entregar, ou que non sexa. Bueno, pois, te desa palabra co tema da alegación. Ben, a alegación xa está suficientemente debatida, porque ven motivada un proceso de carácter legal, que ven motivada pola que fixemos no seu momento, polo tema do IBI, e máis polo tema dos precios públicos do Galín Arena, e a comisión un tema que está sobradamente negativo, pois non teño nada máis a decir, nos propiñamos eso no seu momento, foi rexeitado, e logo, pois, ven a este pleno extraordinario que vou convocar por motivo de plazos que se puder vir ao ordinario, pois non teria maior problema. Por tanto, non simplemente o que dixemos xa, volver a decir o mismo que dixemos para non entrar en debate, porque xa está suficientemente debatido. Moi ben, o grupo de Orno, o señor Vilariño, supoño que... Bueno, eu darlle os parabéns ao voceiro do Partido Popular por ser senador, non? En todo caso, quería iniciar a sesión dándolle os parabéns sinceiros por eso. De momento electo, sí, bueno, vai ser España en breve, por lo menos unhos meses vai ser, pois xa se verá. En todo caso, de verdade, se podemos un pleno para non debatirlo, como mínimo quedo bastante sorprendido, non? Porque se tan importante era o tema do IBI, se tan grave era que lle ven poñer aos cidadáns esta suba, recúrrese, fais un pleno extraordinario
porque vostedes negaron tratar o interior, e agora dín que non o van debatir, non, tamén menos de verdade. No, digo que é bastante sorprendente, porque, bueno, igual, claro, ustedes teñen a sensación que o debatiron na súa página de Facebook, claro, desde que se debatiu aquí, creo que se levan adicando a mentir, e teño aquí os recortes da súa página de Facebook, fundamentalmente na miña figura, entón, home, a mí non me gusta no fin de debatir, pero sí me gusta cara a cara debatir coa xente, sobre todo con auténticas mentiras e falsedades que vostedes empregan na súa página de Facebook ao respecto, non? E desde logo entendemos que un tema tan importante como o do IBI, onde, hombre, se nalgún foro hai que debatilo pola relevancia que ten no apartado de ingresos e no equilibrio económico, en este pleno, agora, chegamos aquí, podemos un pleno, decimos unha donación, eso é estupendo, nos tampouco debatimos, era gravísimo, chegamos aquí sin decir nada, pues nada, pues o grupo de gobierno tampouco ten nada que decir, eu, de verdade, que me quedo alucinado. Perdón. Eu non teño un convinte en que o debatamos, simplemente que os argumentos son os mesmos que empregamos. Este pleno convocalo por unha fórmula de carácter legal, o sea, nós sabemos que non temos os votos suficientes, polo tanto, isto ten que ir a pleno porque a lei é civil, non por outra cousa, non porque nós quixéramos que houbera este pleno, sino que simplemente para costar a nosa alegación, porque o pleno ordinario houve tempo e forma de convocalo e metelo. O problema é que non se meteu unha orden do día, non se meteu unha orden do día, no seu momento, viña fora da orden do día, porque o pleno foi cambiado tres veces de data, recordo yo, señor Vilarino. O pleno este cambiouse, o pleno ordinario, anterior, cambiouse tres veces de data. E por simplemente tiña que vir unha orden do día, ni máis ni menos. Eu entendo os argumentos do Partido Popular, que se corresponden a unha realidade, entendo tamén os argumentos do señor Vilariño, porque foi especialmente atacado, humanamente entendible. Eu creo que ten bastante razón. Creo que temos que partir todos dunha base. A ver, enténdaseme ben o que vamos decir. Vostedes din que o Facebook, por exemplo, que é un medio particular. Bueno, entendo que é unha forma de falar, non lle máis importancia a isto, pero creo que temos que empezar a controlarnos todos un pouco nese sentido, porque onde se goberna é no pleno, no concello, estamos empezando por min, digo, insisto, empezando por min, extralimitándonos un poquinho en cuestión de redes sociales. Digo, empezando por min, isto que quede ben claro, o novo corresponde a un período da historia que, como vostedes ben saben, considero un período criminal, non me gustaría que me relacionasen con ese período, non? Igual que non penso que a súa sede non se sea unha casa de cita, sabes? Quero dicir, que non podemos entrar en este tipo de cuestións, porque senón, vale. Bueno, entendo perfectamente o señor Vilariño que se sentiu un pouco atacado personalmente en esta cuestión, non? Digo por eso, pero acabas de decir una cuestión de defensa personal hacia mi persona. No, en términos políticos. No, claro. Un debate político, claro. No, si aquí no, vamos a ver, el gobierno de este gobierno, si aquí en este pleno debátese, se digo unas cosas gravísimas, digo en términos políticos de cuadratura do IBI, estoy hablando en esos términos. Recurre, se supongo que un recurso será, como tengo que ir a un pleno, será para defenderlo. Nese mes, dos meses que pasaron, eu teño aquí todo pantallazos e todo o que se dixo tal, que agardaba que aquí polo menos tiveran a defender e defender estas posturas. Bueno, deixo que non, pues, a pregunta lógica é para que se convoca en pleno, porque tamén podía haber vontade de tratarlo no anterior e xa estaba con acordo do grupo, foron vostedes que non quixeron, efectivamente, se variou o pleno, non o discutimos. Pero pudo eso, esta alegación, non estar hoxe aquí pues todos perdendo a mañá, e verdadeiramente, si tan importante e tan grave era o que vostedes decían respecto do IVA, que do IBI, que desde logo é todo o contrario. Eu creo que era máis grave o que IVA aceptaba ese punto. Bueno, pues nada, a mí desde logo me sorprende que alguén presente, digo, porque eu falo por mí, xa, pero non falo con cando nos facíamos alegacións, que tamén vostedes a refiriten aí nas súas acusacións, nos chegábamos e as defendíamos, porque estábamos convencidos dela. Ora chegan aquí, pasan de todos, bueno, pues nada. Pero vamos a ver, pero non hai ningún problema, reeditamos o que fixemos no pleno, é cuestión de reeditalo, non hai ningún problema. Eu, como non vamos a defender a alegación? Defendemos a alegación, pero
é un tema de carácter formal, no pleno último, solo tenía que haberlo metido en orden del día, solo eso. Solo eso. E logo, hai outra cousa. Cando no pleno último rexeitamos, cando no pleno último se rexeitou por parte nosa incluir un orden do día, era por un problema de carácter legal, porque non era legal. Se se houbera metido non había ningún problema. Pero que era legal se vos aceptades. Perdón. Era legal se vos aceptades que fora aquel ordinario, home. Home, claro que era. Non vamos a aceptar aquel pleno ordinario, é un pleno extraordinario. Pero en todo caso, quedamos en que pudiese haber adiantado o ordinario a hoxe. A ver, non entro en debate. Podemos haber adiantado o ordinario que se pactou agora podía ser, que creo que foi de tal. Podemos haber adiantado a hoxe, que non se aceptábamos adiantalo a hoxe. Mira, vamos. No. Pois se dicen que poder meter as mocións, é como que insistín neso. Pero convocou o pleno sin que as mocións estuveran dictaminadas ni viñera convocadas comisión informativas, eh? Convocou unha comisión informativa na máis. É dicir, o pleno ordinario que vai haber o día 7, pudose adelantar a hoxe, e xa non había ningún tipo de problema. En todo caso, eu non teño ningún convite en reeditar o mesmo. Nos creemos que as ordenanzas, o que pasa é que imos repetir o mesmo argumento que dixamos no seu momento. Non é por outra cousa. Eu creo que a postura do Partido Popular do Grupo Popular está meridianamente clara e a do Goberno tamén. Entón, vamos a votar a alegación do Partido Popular. Votos a favor da alegación do Partido Popular. Perdón, me dice a vos que te disculpe. Vamos a ver, a proposta de Galia é recitar a reclamación formulada polo Grupo Municipal Popular e aprobar definitivamente a modificación das ordenanzas. O que votamos entón é o rexeite. O rexeitamento. Vale, votos a favor do rexeite. Grupo do Goberno. Votos en contra. Partido Popular. Queda aprobada, polo tanto. Vale. Seguinte punto, eu vou ser un rolón de arena. Todo así. Sí, exactamente. Xa está todo. Pois... Xa os digo, que non vos tenga aberto. Primeiro, que a mí gostaría que no futuro, se non queredes que xa ser extraordinarios, pois que o que pactemos, cando pactemos unha data que se cumpla, non máis, eu non pido isto, entón non ten necesidade ninguna. Sí, vamos a ver. É dicir, non sei que, porque valdes vos conta que o pleno ordinario cambiou-se tres veces de data. E despois, o deste mes, obviamente, como cadaba o día 31 de dezembro, pois tamén había que movelo, non se pudo mover a hoxe, porque cando se convocaron as comisións informativas, nico, eu tive que trastúa para convocar as outras comisións informativas. Ora, se non fuxa nela cosa. Se eu xa meite un día no número dixo do teléfono. Home, claro, bueno, perdón, pero porque non xocou o teléfono, poder mandar o WhatsApp, estou dicindo, non me queixo o teléfono, que este día sei que ando estou moi ocupado para ser senador. Estábamos en campaña, é verdade, e que non traballara moito, pois... Noragoa, perdón, que non se podes. Suficiente. Aos dos, todo é por unha cousa nada máis para rematar o pleno. Cada pleno ten un custe ás arcas públicas, ao peto dos cidadáns. Non estou gostando a culpa a ninguén, que é meridianamente claro. Este tipo de cuestións, ainda que agora vamos a donar estes cartos, pero este tipo de cuestións é o que teñen que dar claras, non? Decir, na medida do posible, pero extraordinario sabemos que ten un custe, e insisto que non é por culpa vos. Pero vamos a ver, pero nos propuxemos que o que pasa aquí intervención, non sei por que digo que non se pode donar directamente, que eu creo que sí, bueno, é decir. Bueno, é mesmo. Eu digo non, facémoslo de outra forma, é decir, plenos extraordinarios, por que non vai haber os que queiramos, se decidimos donalo? A ver, aquí cando ya hai que dar, eu creo que aí había que... Damos... Eu non sei por que non se pode renunciar, se digo velo porque... Por que non se pode renunciar a unha dieta dun pleno, se hai unanimidade? Eu creo que non teria ter maior problema. A ver, eu non sei noutros organismos, pero, desde logo, ás veces depende tamén de cada sitio. É dicir, eu recordo que na Deputación, algún pleno cando se pactaba, que iba por un fin determinado, non iba por ningún fin, simplemente que non se libraba. Estábamos todos de acordo, intervención non libraba, punto. Que non, libremos, está... Coxo, por eso digo, entón xa costan cero, Rafa. Mira que fácil. Non sabe liquidación, xa está. Eu digo de donación porque non se pode non liberar. Eu creo que esta cousa mellor o podemos falar con a xunta de portavoces. Non, perdón. Podemos falar con a xunta de portavoces. Do programa do pleno, gracias a todos, bons días.